En febreiro poderemos ver en Tolemias varios grupos e artistas que fan rock na nosa lingua. Daqui da ría, Resistencia guerrilleira, plantando cara ao inimigo. Foron milleiros de almas que non podemos esquecer. Unha longa noite de pena, 40 anos de escuridade. Despois chegou a democracia, os asasinos hoxe seguen no poder. Como é? O sentimento dun pobo ferido e dolor. Ataques Campe, Cara onde vou, como é un instinto animal. Animal. E así se caza narval, narval. Heredeiros da Cruz, E non che gana chica, e non che vai o mar. Tradición e tomar, o rapaz se matou. Un palanquín, un desgraciado, e ademais ladrón. SES, La victoria non costuma pernoctario, vos situas como un cabo na derrota. E son tempos de contemplación, reina un miramento. La humanidade e a paixón, baixo cemento. ademais, teremos a música tradicional máis actual con Radio Cos. Carmela, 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 un zapato baixo e media de seda, e media labrada, e bailar Carmela, miña namorada. E os grandes clásicos interpretados dende a particular visión da banda de música de Arzúa. En febreiro, déixate seducir pola nosa música en Tolemias. Sí, en R.